Sabías que? En galego tamén hai falsos amigos e non son amigos e amigas que se portan mal contigo. Os falsos amigos son palabras que, a pesares de escribirse igual, teñen significados diferentes en galego e español. Estas palabras hainas en case tódolos idiomas do mundo. En inglés son coñecidas coma as false friends. Por exemplo, en español abonar é fertilizar. Voy a abonar o fertilizar los campos de tulipanes para que crezcan más bonitos. Pola contra, abonar en galego é suscribirse. Vai a abonarse, suscribirse ao Netflix para poder ver todos os filmes de estrea. Año. En español, año é un período de 365 días. Este año fue genial. Nembargantes, en galego, año é a cría da ovella. O año escapou da corte. Niño. En español, niño é unha persoa de pouca idade. El niño ya cumplió los 5 añitos. E en galego, un niño é un lugar de cría de paxaros. O niño caeu ao chan por mor do temporal. Rato. En español é un corto espazo de tempo. Estuve un rato con mi padre en su trabajo. En galego, rato é un roedor pequeno. Sachando atopei un rato na terra. Hai moitas máis. Podes deixarme abaixo nos comentarios outros falsos amigos que descubriches. Sabías que? Podes atoparme en @profearacelis nas miñas canles de Instagram, YouTube e TikTok e tamén na nosa web profearacelis.com con máis exercicios e fichas interactivas e imprimibles.